Escoítame, neno, deixa de chorar. Pon a túa cara o carón da miña, que axiña un conto para ti contar. Había un lugar lonxano, lonxano, onde os homes tiñan bestas e cabalos, e vacas e bois, ovellas e cabras, e terras labradas onde traballar. E tiñan un río de augas moi claras, que movía o muiño pra moer o gran. E tiñan un río de augas moi claras, que movía o muiño pra moer o gran. Escoítame, neno, agora non durmas, que o berce está frío pra teu deitar. Escoita este conto que vai rematar. E naquel lugar lonxano, lonxano, un día de maio ante a carballeira, sonou un cantar. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. E así terán bestas e cabalos e vacas e bois, ovellas e cabras, e terras labradas onde traballar. E terán un río de augas moi claras, que mova o muiño pra moer o gran. E terán un río de augas moi claras, que mova o muiño pra moer o gran. Agora, meu neno, xa que enceo o berce, durme que tua nai o avalará. E recorda sempre que entre a carballeira sonou un cantar. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. E así terán bestas e cabalos e vacas e bois, ovellas e cabras, e terras labradas onde traballar. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. E aos voluntarios aos que non me canso de agradecer. En este espazo foi e segue sendo un moi bo lugar para a cultura. Esta casa, ademais de ser patrimonio, alberga moitas actividades ao longo do ano, creatividade, novas tecnoloxías, mostras, música, literatura, como o acto polo que estamos hoxe aquí. Dende fai uns anos, na área de cultura, estamos colaborando mediante o programa Trasmallos de Cultura, que, como ben sabedes, consiste nunha aportación económica para proxectos literarios de diferentes temáticas, investigación, ensaio, novela ou poesía, como o libro que presenta hoxe aquí Río Adentro. Río Adentro é de Beatriz Pin Díaz, que, aínda que non poido entrar no programa, queremos igualmente colaborar, como fixemos e faremos con outras publicacións. E, bueno, xa me paso a presentarvos as dúas mulleres que están na mesa. María del Carmen Rey
Núñez, é escritora, vive en Mazaricos, publicou 2 novelas, Escapados e Mulleres. E o meu carón, Beatriz Pindíaz, ela vive en Fonteo, no concello de Baleira, en Lugo, e aparte de varios traballos literarios publicou no 2021 Lerias, un libro de crónicas. É antropóloga, é mestra, pero tamén poeta. Que, por certo, foi mestra tamén aquí en Fisterra no 1978, no 1979, daquela chamábase Martín Freira, o que agora é o noso Mar de Fora. Tamén fui mestra de Moncho, que nos vai a deleitar aquí. A túa tamén. Bueno, pois mira, pois poderon vir máis. Bueno, imos a escoitar a Moncho ao principio, porque os dous acompañantes... Tocamos os tres. Claro, Así podía marchar. porque teñen que marchar e despois Moncho xa se queda. Bueno, empezamos o acto. Ahora vamos a tocar un paso doble, pois unha rumbinha, vale? Vamos ver un pouco... Ponte. Pois aquí para que nos... Aquí que é máis pequeno, son máis fáciles. Corazón.
Carolina. Bueno, moitas grazas, Ahora, que queremos facer entrega dun lote de libros destes do programa Trasmanos da Cultura de Autores de Fisterra e máis da nosa autora de hoxe. Vale, agradecemento por tocarnos esta terra. Vale. Bueno, deixo que esconde que marchar que das tus jefes. Vale, gracias. Tócame, non? Boa tarde, amigos, amigas. Xuntámonos hoxe aquí para presentar Río Adentro, un libro de poemas de Beatriz Pin Díaz. Beatriz, esta muller de pelame rebelde, espírito inquedo, nació en Fonteo, aldea pertencente ao concello de Valeira, na provincia de Lugo. Dende moi tempera idade, sentiuse atraída polo mundo da literatura. Rosalía de Castro, a cal lle dedicou algún que outro poema, foi o facho que alameou o seu camiño. Dela apuntou azos e exemplo para se mergullar no pouso das letras. E amén de que sempre foi unha ánima independente e amante da liberdade, pese aos atrancos, que foron moitos, soubo compaxinar estudos, traballo e escrita. E todo sen que nada quedase ao chou. Estacións de autobuses e aeroportos do mundo servíronlle de ensino a vez que de leito, pois foron moitas as veces que a falta de mellor catre se tivo que conformar coa friaxe dos amentados lugares. Natalia e Ramiro, os seus amorosos pais, tiveron que sufrir a conxuntura de ter unha filla expelida e dotada de criterio propio. Circunstancia que nos tempos que corrían era moi perigoso. Era moi pecadento e moi falto de moral ser como un era. Beatriz é un ser que alanca pola vida cunhas botas de cor rosa, que malia lle estar en frousas e seren as dúas dun mesmo pé, movias como se lle ensaldasen o pezoño. O que poidese supoñer un atranco converte nun aceno de elegancia. Ela, en contra de todo, alcanzou metas que outras, malia nos empurrasen ladeira abaixo, ende xa máis lograríamos. O das botas de cor rosa saqueino de Lerias de Bea, o seu interesante libro de relatos. É casi unha biografía. O que poidese... Isto é o link. O das botas de color rosa saqueino de Lerias de Bea, o seu interesante libro de relatos. Compre dicir que para que a historia que nel se conta cadrase co meu apuntamento, lle tiven que mover un chisco os marcos. Delito que na Galiza quedas culpado. Estou nerviosa, vese, non? Tranquila, que estamos en familia. Sí. Tiven a sorte de coñecer esta muller grande en feitos, pequena en fachenda, logo de que xa ixe do prelo a miña segunda novela, Mulleres. Aí os temos. Está aquí. Ela, que viña camiño de Fisterra, lugar que lle é moi querido, pasou pola picota para que yo asinase. Non só me agasellou coa deferencia de se achegar á miña terra. A maiores, traía un estoso de chocolates tan sabedores e especiais que pensei se non procederían dos fogóns celestiais e ela non sería unha enviada suprema. Debo confesar que me caeu moi ben. Beatriz é unha persoa próxima e cálida. A súa beira aléntase a armonía. Pero sinta non, Sigue. E sigo. A vida laboral de Bea transcorreu a carón do ensino, ocupación a que, ademais de tempo, lle ofrendou a alma. Así rematou a carreira de magisterio, foi destinada a Fisterra. Aquí, segundo ela conta, pasou unha das etapas máis gorentosas da súa existencia. Un bo fato de lembranzas anoan a esta mítica terra, onde o sol, canso do cotián labor, para se refrescar, se pousa sobre das augas do mar. Os que aquí chegamos, veñamos de onde veñamos, ficamos engaiolazos coa beleza deste cabo, vila, ou como se lle queira chamar. Como xa vos contei, vou moi rápido, non? Beatriz vive nunha aldea da provincia de Lugo, razón pola que Fisterra lle queda moi contramán. Aínda así, foi o primeiro sitio no que ela pensou. E agora vou falarvos un pouco da súa vida literaria. Non vos asustedes, son nerviosa.
Foi no 1970 cando ela se estrenou no mundo das letras. Fixo con Elexía Rosalía de Castro, publicada por El Progreso, e no que fala da escritora como unha nai, unha candea que alumea o seu camiño. En xaneiro do 1971, o xornal Las Riberas de Leu publica Romance del río Eu, no que amosa preocupación por cuestións sociais e fala dun pobo enmudecido, sumiso. No 1972 sae do prelo de Edicións Celtas de Lugo a antoloxía colectiva 6 novas voces das letras galegas. Por aquí anda. E no 2021, esta incansable muller agasállanos con Lerias de Bea, que tamén o temos aquí. Eso, Lin, está moi ben. Como denantes dixen, un libro de relatos que se nutre da experiencia e do bo saber da autora. E agora, por último, temos o seu libro de poemas, Río Adentro. Río Adentro compónse de 80 poemas que abranguen as temáticas máis diversas. Os primeiros, tal e como era costume, coa súa usual rima. Nos derradeiros predomina o verso libre. Con todo, e malia non se seguiren ante dita rima, fican ateigados de sonoridade, brillantez, pero sobre todo de alma. As composicións fan referencia aos problemas sociais, ás lembranzas, o amor que foi, ou que non pudo ser, e o que se tornou engado. A emigración, o infastío, a maternidade e o paso do tempo, que tampouco se librou da súa particular pincelada. Beatriz, segundo foi alancando polo espazo, polo tempo, tomou conta de todo visto, ouvido e percibido para máis tarde deixar constancia da súa realidade. O que non refire de maneira explícita na conversa, encuberto, debullo na escrita. A día de hoxe, ademais dunha Rosalía de Castro, outros dous seres están a alumearlle a senda e a inspirarlle feixes de versos. Son as súas netas Mini e Nadia, sen as cales nada lle sería o mesmo. Son moitos os que consideran a literatura unha disciplina exenta de utilidade, non aproveitable. Beatriz non entende así. Se ben os libros non posúen potestade para saciar bandullos, ben entendidos, poden ilustrar e sosegar de gozos, que é circunstancia a ter en conta. Onde outros albisca unha perda de tempo, ela entendeo como algo fundamental na vida dunha persoa que se prece de o ser. Sobra produto material, escasea a espiritualidade. Non é doado poñer remedio a semellante descompensación, pero ao menos intentarémolo. E agora, co seu permiso, vou ler un poemiña. Eu non sei ler poemas tampouco, eu son moi bruta. Adeus, Fisterra. Un día fun poeta das túas pedras. Un día marcharei e as vaguas, por ti, Fisterra, virán a beira da praia dende o outro lado da terra. Un día ireime lonxe da costa da morte eterna e oirás no vento do inverno recitar os meus poemas. Adeus, Fisterra. Que nos conte algo. Tócame, non? Sí, contanos algo deste poema. Agradecerlle a Mari Carmen Rey pois todo este traballo que fixo sobre mí, que ademais non é mentira, é verdade, podo dicirlo. Pero eu non o sabía. Bueno, agradecervos a todos e todas que viñestedes aquí, desta forma familiar, e a chegada, pois agradecer ao Concello por toda a xestión que fixeron para que eu pudéramos estar aquí, agradecer a Moncho e aos seus sobrinhos a súa nota musical, e vouvos a contar que este poema que acaba de ler Mari Carmen foi musicado por Moncho cando tiña 14 anos, que tocaba a guitarra, que saía de octavo de EGB, e que nos deu aí un recital, pero bueno, daquela ainda non o tiña musicado, eso foi máis adiante, non? Que non sei se publicaches un disco, que fixeches con este poema, eu entereime despois. Non, fixemos yo non. Fixemos un disco con outro chaval. E fixome tanta ilusión pero sabelo.
Pois aí xa bastante. E, bueno, me gustado muitísimo que hoxe non lo tocara como tocaba daquela, porque, vamos, que ganaría o doble. Pero, bueno, non puido ser así, pero foi de outra maneira. Claro, nestes momentos non podo. Entonces, pois, A guitarra agradecidísimo. como que non podo. O bon que é atoparse cos antigos e antigas alumnas e alumnos de pequeniños, cando eu tiña, pois, 20 e tantos anos tamén, non? Fisterra, pois, é un sitio que sempre volví, e con frecuencia, porque aquí forxei amizades, pois, que duran de por vida, non? Aquí temos a mostra, que ten o clan inteiro aquí a participar, que senón isto estaría baleiro. E, bueno, pois, sigo me emocionando con Fisterra. Hoxe, pois, levei a Mari Carmen a conocer o mar de fora, que lle teño un poema moi especial, de cando viñen de peregrina, desde o Cebreiro, desde as montañas de Lugo, hasta Fisterra, e fun hasta o mar de fora, claro. Entón, vou no ler. Quero quedar co teu son incesante, implacable, tenaz, martelante, mar de fora, sublime, envolto en perfección, que penetra os sentidos e zumega saúde e benestar. Presa estou do teu engado, atrevido e fero mar, costa da morte, que entregas vida a raudales, que traballas sen descanso as areas da túa fermosa praia, duna viva, remanso de paz, que distrae a mente e afasta os pensamentos inmundos. Ti que purificas canto tocas, que bañas de escuma a ollada posta en ti, querido mar, daquelas tardes miñas, procurando solpores de intensa cor, acendidas ca lume dos teus templos, santuarios de adoración ao sol. Fisterra, destino meu primeiro, de xuventude entusiasta e emprendedora. Hoxe, volto a ti tras longo percorrido, mar, océano do meu sosego, añorando, deposito en ti a miña confianza e soños de futuro sagrado. Emocioname ler e recordar. Ahora, como se me pasou un nervio, podelle facer preguntas, verdad? Unhas pouquiñas. Que foi o que te chegou ao mundo da escrita, Beatriz? Bueno, ven de moi lonxe. Cando eu iba a unha escola destas da aldea, que nin escola era, pero era un local encima dunha cuadra das vacas, non? E que un día hasta caemos pola escaleira que rompeu encima das vacas. Tiñamos profesoras que nos exixían escribir redaccións todos os días. E unha vez puxeron unha redacción sobre un tornillo. E eu, que podía decir sobre un tornillo, verdad? Pois, bueno, fixo o mellor de min e non estuvo tan mal. E a partir dese día que fun capaz de escribir sobre un tornillo, dixen, xa podo escribir sobre o que queira. Esa foi a miña primeira experiencia, non? Estivo ben. Tes unha hora determinada para te sentares a escribir? Ou servelle calquera hora? Bueno, na miña xuventude, cando que estudiaba en Lugo e iba á aldea os fines de semana e vacacións, pois solía escribir de noite. Estaba inquieta, como aquilo que non podes dormir e que tes que levantarte a escribir un pensamento que che flota aí. Pero agora que teño máis tempo e que vou deambulando polos camiños da miña aldea, pois que escribo de pé, porque sentada non me gusta, escribo cando vou por aí. A mínima cousa pode despertarme escribir. Que fago? Escribo no Facebook, fago a foto tamén do sitio e tal, do que me inspira, e xa está, xa publico aí o poema. Así de fácil, así non teño nin que escribir na casa, nada. Aproveito con... Esta pregunta xa casi a contestastes. Contribuí a súa idade no teu afán de tecer verbas e plasmar no papel o que che di Tomasín? Xa. Sí, porque, bueno, a ver, a partir do 2009 deume por escribir un blog que se chama Lerias de Bea, blogspot.com, por si queredes ver as miñas últimas cousas, porque eu sigo escribindo nese blog.
E o que fixen foi que, claro, escribín 11 ou 12 anos aí no blog, e non quería que se perdera en internet, porque aí se pode perder todo dun día para outro. E quixen, pois, poñelo nun libro, en papel, para que conservalo, porque eu son conservadora de todo o que teño, cartas, de hai 50 anos, pois gardo todo. E, bueno, eso foi a idea de facer o libro. Sin ánimos literarios, nin de presunción de nada, porque non eu escribo porque me gusta, como o sacho na horta porque me gusta, eu fago cociño porque me gusta. Entón son hobbies, non son que viva eu deso, nin que me considero unha escritora, nin nada deso. E, bueno, non sei a que íbamos, de que íbamos. Sí, eso xa o contestaste, está ben. Que teño máis tempo para escribir, e escribo máis, claro, normal. Tendo en conta a túa trayectoria como profesional do ensino, como decidiches xestionar o tempo que a xubilación che carresa? Xestionar o tempo? Sí, o tempo bueno, que tes todo o tempo do mundo agora. Bueno, non teño todo o tempo do mundo. A parte da literatura... Eu son moi disciplinada, eu teño un horario todo o santo día, eu teño que tocar o acordeón ás 6 da tarde, teño que estudiar xaponés a tal hora, teño que cociñar a outra, teño que sacar na horta, teño que... En fin, que eu non estou exenta de traballo. Pois non sabía eu que estudiabas japonés. Eu teño moita ocupación. Vale. Non teño tanto tempo libre. De feito, son unha vaga para escribir, non escribo todo o que debera. Pois isto, parece que ainda pesa. Espera, aquí lle achacas a falta de interese da xente nova pola literatura? Bueno, porque lle lo dan todo feito e mastigado na tele, nas tablets, nas series, en todo o que ven por aí visual, é para que se van molestar en ler. Teñeno todo aí no móvil, a verdad, pois, bueno, o mellor tamén é que o de ler, coller un libro co que pesa, a verdad? Sobre todo ponte na cama con este libro, e, bueno, iso é un traballo grande. Así que, claro, debe ser algo deso, non? Pois será. Pero habería que volver un pouco a retomar a lectura. E, por último, cales son os teus escritores, eses que che encheron máis, eses que che... Bueno, toda a vida lendo, xa nin recordo, eu, digamos que favoritos, pois non son de favoritos en ningunha cousa, nin na música, nin en nada, porque todo o mundo aporta algo. Sei que todo o que lín me aportou moitísimo, non? Pero, bueno, eu empecé lendo os contos clásicos das tabletas de chocolate que vendían meus pais na taberna. Eu metía a man e sacaba os contiños que eran así pequeniños. Eran os contos clásicos que leen os nenos, pero que daquela nas casas non había un libro, non había bibliotecas, non había nada, e eu era unha afortunada a poder ler eses contos. Eses contos marcaronme moitísimo. Eu iba ao fallado a escondidas, porque meus pais non podían permitirme que ando ver aí nas tabletas quitando os contos, non? Entón, pois, bueno, logo despois no instituto tuve que ler as lecturas obrigatorias, pero sempre moi agradables de ler, sempre me gustou ler. Logo intereseime tamén pola novela e polos suramericanos, García Márquez, Sabato, todos estes. Recordo que con 12 anos lín o de Camerón, que era un libro un pouco erótico, porque o deixou un viaxante que era socio do círculo de lectores, viña pola miña casa, era deses viaxantes, e ofreceume ese libro, é unha rapaza de 12 anos, bueno, deixoume un pouco marcada nese aspecto. A ver, espilidiñas eras, espilidiñas eras. Pois nada, gustoume moito sempre ler aos portugueses, identifiqueime moito con Pessoa, con Saramago, con Castelo Branco, con esa de Queirós, con... Bueno, en novela tuve un favorito, sí, que li moitas obras, moitos libros dele, Milán Kundera, que era checo, pero vivía en Francia, exilado. Bueno, pois nada, leo todo o bon que me cae nas mãos, porque non só leo novelas ou poesía, eu leo, por suposto, os nosos escritores e escritoras galegos, pero tamén leo libros o ensaio gustame moito porque me gustan, interesanme moitos temas diversos e aí aprender, non? Mas que recrearme ou pasar o tempo lendo, quero aprender tamén, de paso, non? De culto,
culturas, de outras xentes, de outros países. E, bueno, pois... Se alguén quer abusar un pouco... Alguén ten algo que preguntarle? Non. Xa che coñecen. Claro, xa saben de que Desde luego percuxer. tenías que ser un bicho raro en tu época, porque es... Fillos escuros do chan polvorento, de rostro mourisco, os fillos do vento, os sempre envexosos dos galegos feitos, borraran os fastos dos fortes galegos. Os feitos borraran dos fillos egresios, dos fillos dos celtas de intrépidos peitos, de envexa movidos borraran os feitos, mais non borraran os fastos dos fortes galegos. Os feitos borraran dos fillos egresios, dos fillos dos celtas de intrépidos peitos, de envexa movidos borraron os feitos, mais non borraron os fastos Dos fortes galegos. Barreran os límites do povo galego, os fillos de luxo, os lazos rompendo, borraran os nomes dos patrios mais non borraron a fala, mais non borraron o xenio, mais non borraron o espírito dos fortes galegos. Os fillos escuros do chan polvorento, de rostro mourisco os fillos do vento, os sempre envexosos dos galegos feitos, borraran os fastos dos fortes galegos. Os feitos borraran dos fillos egresios, dos fillos dos celtas de intrépidos peitos, de envexa movidos borraron os feitos, mais non borraron os fastos Dos fortes galegos.
eran os límites do povo galego, dos fillos de luxo, os lazos rompendo, borraran os nomes dos partidos eidos. Mais non borraron a fala, mais non borraron o xenio, mais non borraron o espírito.